Moi boas tardes. Vamos a dar comezo a este pleno extraordinario do 25 de agosto, que ten os seguintes puntos a tratar. En primeiro lugar, como actividade de control, expediente 2295/2025, toma de posesión de María López Prieto como concelleira polo PSDG-PSOE. Cedo a palabra ao señor secretario. Boa tarde. En data 18 de agosto de 2025, na Secretaría recibíronse as credenciais expedidas pola Xunta Electoral Central a favor de María López Prieto por estar incluída na listaxe de candidatos presentados polo Partido Socialista de Galicia, PSOE, ás eleccións locais do 28 de maio de 2023, en sustitución por renuncia ao seu cargo de Santiago Marcelino Meis Otero. En data 19 de agosto de 2025, na Secretaría Municipal, presentouse por María López Prieto a documentación necesaria para a súa toma de posesión, en cumprimento do disposto no artigo 75.7 da Lei 7.985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. A continuación, a concelleira electa procederá a prestar xuramento ou promesa do seu cargo de acordo co disposto no Real Decreto 707 de 5 de abril de 1999. Moi ben, pois tal como procede ese o número 12, sí. Tal como procede, agora a compañeira María López Prieto vai a tomar posesión da ata de concelleira. Un momento. Que isto... Moi ben. Así. Boas tardes. Eu, dona María López Prieto, prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben. Pois, moitas gracias, benvida María, e toma posesión da acta, polo tanto forma parte xa deste pleno, e a continuación pasamos a debatir os dous puntos da parte resolutiva. O primeiro, expediente 2412/2024, ditame para aprobación dos festivos de carácter local para o 2026. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa de Asuntos Xerais celebrado no día de hoxe, ditaminouse con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, a aprobación dos días festivos de carácter local para o ano 2026. A proposta di o seguinte: coa finalidade de determinar as festas de carácter local para o ano 2026 en cumprimento do disposto no artigo 37.2 do Real Decreto Legislativo 2/2015 do 23 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Estatuto dos Traballadores e dos artigos 45 e 46 do Real Decreto 2001 de 28 de xullo de 1983, propoño o seguinte acordo. Primeiro, fixar no calendario de festivos locais para o 2026 os seguintes días: día 16 de xullo, festividade do Carme, e día 11 de novembro, festividade de San Martiño. Segundo, remitirlle esta proposta á Consellería de Emprego, Comercio e Emigración, á área de Relacións Laborais do Departamento Territorial de Vigo. Moi ben, moitas gracias. Como ben acaban de escoitar, a proposta é o 16 de xullo, día do Carme, e o 11 de novembro, San Martiño. Señor Otero. Sí, boas tardes a todas e todos. Primeiramente, darlle os parabéns a María pola incorporación a esta corporación e desexarlle un bo resto de mandato nos queda. En Esquerda Unida vamos a absternos, como temos dito moitas veces, creemos necesario manter, polo menos, ter en consideración o tema dos sindicatos, os colexios e tal, para a decisión dos festivos locais, como objetivo, polo menos en conta as súas propostas, vamos a absternos nesta proposta. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Se non, procedemos á votación. Non temos intervención, polo tanto, procedemos a votar este expediente 2412/2024, festivos de carácter local para o 2026, 16 de xullo e 11 de novembro. Votos a favor.
Abstencións? Queda aprobado por maioría. Asimismo, temos o expediente 588/2025, ditamen da proposta de contratación da concesión dos postos de promoción e venda do marisco na Festa do Marisco, arroz de marisco, berberecho, mexillón, navalla, polvo e xiva. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrada no día de hoxe, ditaminouse con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, o ditame da proposta de contratación da concesión dos postos de promoción e venda de marisco na Festa do Marisco, arroz de marisco, berberecho, mexillón, navalla, polvo e xiva. Seguidamente, procedo á lectura do informe proposta de resolución, cos seguintes antecedentes. O 23 de febreiro de 2025 ábrese o expediente administrativo electrónico número 588-2025 para a adxudicación do servicio de explotación dos postos de promoción e venda do marisco durante a Festa de Marisco do Grove. Segundo, mediante providencia da Alcaldía de 7 de xullo, disponse a iniciación do expediente de contratación, a redacción dos pregos e demais documentación preparatoria, así como a emisión dos informes preceptivos, condicionando a adxudicación e formalización dos contratos á obtención da autorización do uso do espacio no que este se desenvolven e que é de titularidade da entidade pública Portos de Galicia. Terceiro, consta no expediente unha memoria de viabilidade económica e financeira de data 22 de agosto de 2025 e o informe justificativo da necesidade do contrato asinado pola Alcaldía nesa mesma data. Consta informe sobre as porcentaxes dos recursos ordinarios do orzamento a efectos de determinar o órgano competente para a contratación expedido pola intervención municipal. Consta o prego de prescripcións técnicas asinado pola Alcaldía o 22 de agosto de 2025. Consta o prego de cláusulas administrativas particulares e cadro resumo do mesmo, asinado pola técnica de Administración Xeral da Unidade de Contratación o 22 de agosto. Emitiuse informe xurídico polo secretario acumulado en data 22 de agosto e emitiuse informe de fiscalización pola intervención municipal en data 22 de agosto. Despois, reseñas a legislación aplicable, o prego de condicións administrativas particulares, regulamento para a xestión e celebración da Festa do Marisco, Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público, Real Decreto 1098 do ano 2001 de 12 de outubro, polo que se aproba o Regulamento Xeral da Lei de Contratos das Administracións Públicas, Real Decreto 817 de 8 de maio de 2009, polo que se desenvolve parcialmente a Lei 30/2007 de 30 de outubro de contratos do sector público, Lei 40/2015 de 1 de outubro de réxime xurídico do sector público, Lei 39/2015 de 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas, a Lei 785, reguladora de bases de réxime local, a Lei 597 da Administración Local de Galicia e o Real Decreto 2568 de 1986, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. No non previsto na anterior normativa e as disposicións de desenvolvemento, supletoriamente aplicaránse as restantes normas de dereito administrativo no seu defecto as normas de dereito privado. Vista a urxencia da tramitación do expediente, dada a cercanía da celebración da Festa do Marisco, que precisa de delegación de competencias atribuídas ao Pleno na Xunta de Goberno Local en todas as actuacións posteriores á aprobación do expediente, de conformidade co establecido na disposición adicional segunda da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público, propoño, primeiro, aprobar o expediente. Aquí na proposta pon o número 588/2025, que era o inicial. Como comentei na comisión informativa, houve que abrir un novo expediente porque este estaba bloqueado, o expediente sería o 2680 do ano 2025. Entón, propónse a aprobación deste expediente mediante concesión de servicios por procedimento aberto e tramitación urxente da explotación dos postos da promoción e venta de marisco durante a Festa do Marisco do Grove, que comprende o prego de cláusulas administrativas particulares, cadro resumo e prego de prescripcións técnicas. En segundo lugar, dispoñer a apertura do procedimento de contratación, que será o procedimento aberto de tramitación urxente, condicionando a adxudicación e formalización dos contratos á obtención previa da autorización de Portos de Galicia por ocupación dos espazos nos que desenrollará esta actividade. En terceiro lugar, publicar o anuncio de licitación no perfil do contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público.
publicar tamén no perfil do contratante o prego de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas, así como a restante documentación necesaria para a presentación das ofertas, así como informe de necesidade da contratación e demais documentación prevista na normativa de contratos do sector público. E, en quinto lugar, delegar na Xunta de Goberno local todas as actuacións posteriores á aprobación do expediente, autorizando a alcaldía para a sinatura dos contratos que se celebren, dando conta ao pleno dos acordos adoptados na primeira sesión que celebre. Moi ben, moitas gracias. Pois como acaban de escoitar, o procedimento de licitación das concesións destes produtos da Festa do Marisco, dado que supera o 10% dos ingresos do presuposto ordinario, os ingresos ordinarios do orzamento, mellor dito, o 10%, pois é competencia do Pleno aprobar este procedimento. De tal xeito que traemos hoxe aquí para a súa aprobación e, como ben se recolle no propio expediente, salen estes postos por 2 anos máis un de prórrogas, polo tanto, un total de 4 anos. Alguna intervención? No, pois, perdón, sí, señor Noia. Vamos a ver. Aquí unha vez máis estamos tratando un asunto que tiña que estar solucionado aí xa con moita anterioridade. A nós só nos cabe absternos en isto, porque por un lado non queremos nin pretendemos perxudicar os concesionarios nin a Festa do Marisco en sí, pero por outro lado non podemos tampouco aceptar este desfase de tempo que vai a provocar que o que se faja a partir de agora se faja a toda presa. Co cal será máis doado facer mal as cousas, que é o que se leva facendo estes últimos anos. Gracias. Ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Se non procedemos a votación, votamos, polo tanto, expediente entonces 2680/2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Sendo este un pleno extraordinario, porque, como ben saben, no mes de agosto non temos pleno ordinario, non temos máis puntos que tratar, de tal xeito que, atendidos todos os puntos, levantamos a sesión. Moitas gracias, boas tardes.